Ola, boa tarde e gracias por asistir a estas xornadas sobre o acceso aos servicios básicos no rural galego. Simplemente decir que unha noticia recente que a Unión Europea aprobou servicio gratuito hasta 25 megas, creo, se non me equivoco. Mentres aquí a Comisión que se encarga da competencia, pois creo que está en medio mega. Plantear el mismo tipo de proyecto de comunidad sostenible que hemos ido desarrollando en distintos lugares del mundo, tratarlo de aplicarlo a un concello como puede ser el concello de Vedra. Tenemos uno de los objetivos, justamente el 11 que tenéis planteado ahí, que es comunidades sostenibles. Es decir, sería uno de aquellos objetivos a tener en cuenta, a desarrollar de aquí al 2030. Visibilizar y poner en valor diferentes localizaciones del concello, en este caso de Vedra, a través de un plan de acción energética sostenible para convertir la comunidad, justamente eso, darle sostenibilidad y hacer un modelo que sea reproducible cara a su implantación en otros lugares. Es decir, cuando tú estés haciendo un plan de sostenibilidad para un concello, quiere decir que en un momento determinado las líneas generales específicas deberían de servir para todos los demás, con las especificidades de cada concello, evidentemente, ¿no? Pero las líneas de actuación deberían ser las mismas. Tienes que tratar, para que un concello sea sostenible, que tenga baja dependencia externa, es decir, eso quiere decir valorizar los recursos locales para evitar dependencias, sobre todo a gran distancia, que hay que hablar de energía, de clima, de tierra y de agua, todo junto, todo en conjunto, porque todos están absolutamente interrelacionados. El que tiene agua tiene energía, pero el que tiene energía también tiene agua, y la tierra necesita para determinado cultivo, para determinada explotación. Y también, por ejemplo, cuando estamos hablando de transporte, estamos hablando de gestión de tierra, porque estamos hablando de gestión de territorios. Entonces, todo eso va unido y es una de las bases para hacer un plan de desarrollo sostenible de una comunidad. Utilizar tecnologías que que cubran todas las necesidades que puede tener un individuo o una comunidad, pero que no tienen por qué ser excesivas o las últimas del mercado. 5 objetivos. El primero sería el fomento de energías renovables, yo creo que estamos todos de acuerdo. El desarrollo sostenible de zonas rurales, la valorización de terrenos utilizando modelos Nexus, y esto, clima, agua, que ellos decían, energía y tierra es lo mismo, es decir, un nexo de unión entre todos aquellos que son fuentes o recursos. Una creación de empleo inclusivo, sobre todo en este caso en nuestro rural está claro que mujeres de más de 45 años, parados de larga duración, etcétera. Y, como último, yo creo que tremendamente importante es la fijación de la población joven. Cuando estamos hablando de fijación de población joven, esos serían los objetivos. Estamos diciendo, por ejemplo, pues eso, acceso a Internet o un medio de transporte y de comunicación que les sirva para mantenerse donde están y tener incluso crear sus actividades dentro de donde viven o cercano a donde viven. Siempre en esta filosofía de sostenibilidad, que sería un poco una filosofía kilómetro cero. Yo produzco, yo consumo y yo tengo mis necesidades cubiertas en al menos de entre 75 y 100 kilómetros, que es lo que se considera un modelo medianamente sostenible. Las casas tienen 2 coches porque no tienen medio de transporte. Como no tienen medio de transporte, tienen 2 coches. Como tienen 2 coches, no necesitan el modo de transporte. Entonces, la evaluación de eso requiere el ver dónde están los fallos y cómo aplicar las respuestas adecuadas, ¿no? Y eso, al final, lo que nos va a dar lugar todo ese estudio es a lo que llamamos PAES, es decir, el Plan de Actuación Energética Sostenible, que es a lo que queríamos hacer para Vedra y lo que, hemos planteado. Nosotros planteamos una serie de pequeñas acciones, pequeñas que son muy grandes. Una sería la iluminación con farolas fotovoltaicas, esto ya es más las posibles iniciativas. Una propuesta de movilidad sostenible, un proyecto de producción hortícola y de hierbas medicinales. Proyectos de autosuficiencia, es decir, para un edificio público no hay mejor modo que concienciar o capacitar a una población que mostrarle que funciona. Desde el grupo, por ejemplo, desarrollamos una casa autosuficiente que está aquí en el concello de Vedra y que muestra a todo el que va a verla cómo vivir desconectado de red y perfectamente autosuficiente en cuanto a necesidades tanto de electricidad como de agua caliente sanitaria y demás, es posible. Y es posible aquí, a pesar de que dentro de nuestro sentimiento gallego es el decir, nosotros no tenemos sol suficiente, ¿no? Y la demostración es, haces una casa, ves que aquello funciona y lo enseñas. Ese es el modo de capacitar y es el modo de que la gente se conciencie de que eso es posible.
Esto es a nivel individual, pero lo lógico, lo que nosotros planteábamos es hacer eso, hacer una desconexión de un edificio público, algo que pudiera servir para que todo el concello, cada una de las parroquias, viera que eso era posible. Y como último, una remodelación de una plaza, de un lugar emblemático que diera un poco de vida a lo que era la población, que creara una zona de encuentro, siempre utilizando estos modelos que son modelos más integrales, ¿no? Debo dicir que os problemas que describistes nesta zona son moi similares aos problemas que temos en Suecia. Creo que todos temos os mesmos problemas coa xente maior que vive en zonas máis rurais, poboación máis nova con dificultades para atopar traballo nestas zonas rurais, e que teñen que trasladarse ás cidades. Son problemas comuns. Ben, hoxe eu teño que falar do proxecto Fibre to the Village, Fibra ás Vilas, que é un pouco unha das formas en que intentamos dar acceso á fibra óptica en todas partes de Suecia. Desenvolver as comunicacións digitais, de alguna maneira, cambia, en parte, os problemas que temos nas zonas rurais. Ben, ata certo punto creo que realmente pode servir para iso. É máis fácil traballar desde casa, ir só ao lugar de traballo da cidade, por exemplo, algúns días á semana, iniciar ou poñer en marcha un negocio nunha vila máis pequena. Todo isto son posibilidades. Tamén como achegarse a servizos do benestar, sobre todo para xente máis maior. Todo isto é importante facelo, son necesarias estas redes. Pero claro, a fibra non vai solucionar todos os nosos problemas. Ben, quero comezar dicindo que creo que Suecia, que é de onde saco todo o meu coñecemento, claro, e as miñas experiencias, en todo o que ten que ver con infraestructuras, etc., tivo, durante as últimas décadas, segue tendo un estado moi forte. En Suecia podemos dicir, para comezar, que durante moitos anos houve un comité estatal para facer unha política rural coherente que puxo sobre a mesa unhas 70 e pico distintas propostas para mellorar as posibilidades de vivir en zonas rurais. E, de feito, segue dando moi bons servizos. A idea do goberno, de feito, cando este comité se puxo en marcha, era que debíamos ter un país vivo a todos os niveis e en todas partes. Como sabedes, Suecia é un país bastante longo, grande no sentido de longo, temos uns 9 millóns de persoas, de habitantes, máis ou menos, co cal temos unha poboación moi diseminada. Creo que é bastante máis que na maioría de España, ainda que Galicia lembrame moitos aspectos esta desparexamento da poboación en Suecia. Ben, pois a expansión da banda ancha creo que ten moitas similitudes coa expansión da electricidade en Suecia. Comezou todo coa organización a nivel das vilas ou pequenas empresas que empezaron a poñer en marcha redes eléctricas nas pequenas vilas e a partir de aí foi o Estado que dixo, ben, facémonos cargo e imos levar a electricidade a toda Suecia. Ben, non é que fose únicamente así, pero máis ou menos. No último goberno, no que había xa máis presentado o Partido Conservador e outros máis centristas, un pouco xa un goberno máis neoliberal, empezou tamén un traballo para digitalizar Suecia, coa idea de que sería o mercado o que realmente acabaría digitalizando o país. Ben, isto non funcionou de todo, porque o mercado realmente non estaba tan interesado en digitalizar as zonas rurais, porque aí non había un beneficio económico claro. Así que, de alguna maneira, o que pasou foi que estas empresas se concentraron ou centraron máis ben nas cidades. Pero estas organizacións a nivel de vilas e de localidades máis pequenas comezaron a encabezar o proceso. Ademais, hai unha idea de que todo debe ir como de abaixo cara arriba, non debe ser o Estado que veña a digitalice, senón que todo debe partir de abaixo. Así que estas asociacións, municipios, mesmo outras empresas de outro carácter comercial comezaron a poder pedir un apoio digital dentro de distintos programas que implicaban fondos europeos. Foi a Xunta de Agricultura
Xunta sueca a que realmente puxo os fondos económicos para un pouco levar isto aos distintos niveis provinciais e de condados. Aí, este nivel de condados, decidiuse ver que organizacións realmente cumplían os requisitos para recibir apoio. Tiñan que ter certo número de participantes para poder falar dunha rede viable. Unha superficie total de 114 km cadrados, dos cales 11.000 hectáreas, que é o 96% do territorio, está en rede natura, pero debería revertir moito máis nos nosos veciños, xa que, como todos sabedes, rede natura ten unhas limitacións e unhas normas moi parecidas ás dun parque natural, non? E realmente non temos as mesmas ventaxas. Sole revertir no Concello 20.000 euros cada 2 anos, e no que tiña que revertir é nos veciños, porque para cortar un carballo, para facer unha pouca leña, para pedir un permiso de queima, etcétera, ten que pedir un permiso a 30 km ao Castro Caldelas, xente maior que non ten posibilidade de desplazarse, e o tema do transporte, xa sabemos todos o que é. Temos unha altitude media de 650 metros, dende o Val do Vivei, que está a 300 metros, ata o Alto da Cabeza Grande, que é da estación de esquí. Quer dizer, hai unha biodiversidade brutal. Temos ribeira e temos serra, non? O noso reto principal é atraer e consolidar realmente poboación, porque somos 950 habitantes, 836 cartillas da Seguridade Social, que son as que contan a verdade, non, da xente que vive no pobo. É necesario buscar fórmulas para asentar xente, porque senón, á vista de 10-15 anos, estamos condenados a desaparecer. De 11.000 hectáreas que temos, o 80% están a monte, non? E, justamente nesas 1.900 que queremos ordear por o problema de minifundismo que temos, nos fixemos unha memoria, un proxecto, sempre non o modelo que tiña a Xunta de Galiza, de meter o bulldozer e facer pistas por todos lados, non sei, organizar as fincas, respetar as pistas que hai e as paredes das pistas que hai, algo respetuoso, non? Porque é onde están as poucas ganderías que hai en extensivo, e necesitamos organizar un pouco o territorio. Temos moitas parroquias e aldeas a punto do abandono total do territorio e incluso das aldeas, non? Todo isto leva a unha degradación do patrimonio, incluído o centro histórico da vila medieval, non? Que é un problema bastante gordo que estamos a facer un plan director para poder empezar a meterlle man, non, a vila e a muralla medieval. Todo isto falando só de xestión nosa municipal, non? Que as administracións non nos apoian isto, nin a provincial, nin a autonómica, nin nada. De feito, fai agora xusto un ano tivemos descubriron aí un xacemento arqueolóxico sen precedentes dun campamento militar romano permanente que está a 1.400 metros de altitude, que según os datos que me deron os arqueólogos é o máis alto da Península Ibérica, non? E a compañía
dos arqueólogos, me pediron axuda para mediar coa administración provincial e autonómica para axudarlle a limpeza, a facer catas, etcétera, porque se ve que está ainda en bastante bo estado para os miles de anos que ten, claro. E, bueno, o silencio administrativo, pois o de sempre. Unhas comunicacións nefastas. Levamos, bueno, eu teño 36 anos e a carretera que conecta Póvoa de Trives con Viana do Bolo, a Gudiña, pois leva así, eu teño 36, pois seguramente levaba outros 36 igual. É vital, temos falta de conexión e interrelación tamén coa estación de montaña, porque lóxicamente a estación de montaña é un motor turístico brutal para a zona e cando hai neve pois ven moita xente e non temos nin prazas hoteleiras, nin un servicio de restauración, etcétera, etcétera. É algo que debemos traballar e fomentar tamén para, o turismo para min é algo secundario, é moito máis importante para min o tema agroalimentario, pero, é un motor que temos que tamén hai que aproveitar. Manzaneda, Trives e, sempre tivo moi mala conexión co barco, ca cabeceira de comarca, co barco de Valdeorras, con Ourense. Tiñamos unha liña de autobús que saía de Viana, pasaba por Manzaneda ás 6:30 da mañá e volvía ás 8 da noite. O máis importante é seguir prestando os servicios públicos sociais a través do gasto municipal, non? O noso Concello está a investir o 40% do orzamento o metemos en servicios sociais. Tocamos, creo que non, fixo, a 400 euros por habitante en servicios sociais, que é o triple do que se inviste na provincia de Ourense e de Galiza, non? Cabe salientar que temos a residencia da terceira idade de xestión municipal, que creo que é das poucas que hai na Galiza, xunto con Boimorto solo, creo. Queremos montar un rebaño de ovino caprino, pero de xestión municipal, non? Aproveitando unha cooperativa que cerrou fai 2 anos, aproveitando as infraestructuras que teñen ali agora xa medio abandonadas, quer dizer, é a mellor desbrozadora e a mellor prevención de incendios que pode haber. En cultura somos o Concello de Ourense que máis invertimos en cultura tamén, 60 euros por habitante. Creemos que é algo moi importante. As conclusións que sacamos da estrategia que comezou Davide e que tento darlle continuidade, que non é fácil porque deixou o listón bastante alto. Empeza a ter resultados positivos, lóxicamente, porque o noso grupo de goberno comezou no 2009 e dende o 2010 ao 2017, según datos do IGE, duplicamos a poboación infantil de 0 a 4 anos, non? Entón, algo se está a facer ben. E, según o Observatorio Económico ourensán do INORDE tamén, somos o segundo concello con mellor comportamento de afiliacións á Seguridade Social no período 13-14. E, aínda queda un longo camiño por recorrer, porque, o despoboamento e o envellecemento poboacional é brutal, pero, aí estamos a loitar e a seguir, que é o que nos toca.